Seguro que coñecedes algún repunantiño que di que non lle gustan os grelos. E vos non entendedes como poden rexeitar tal maná dos deuses. Pois este prato é para eles, porque os grelos en Galicia son un regalo da terra, e en fartura queremos darche opcións para disfrutalos. Comezamos por filetear as peitugas finas, pero que non rompan. Afiade moito o coitelo e coidado cos dedos, que eses non volven medrar. Botámoslle pementa negra e sal e arrimamos os nosos bistés de polo por aí a un lado onde non estorben. Agora imos co queixo. Este conta coa certificación de denominación de orixe protexida Arzúa Ulloa. Está algo máis curado do normal porque fai un par de semanas que o teño na casa. Collemos un anaco, mondamos a tona máis dura e relámolo. Non fai falla que quede moi fino. Hai que lavar os grelos. Estes que teño eu límpanse fácil porque están ben fresquiños. Sacadelle as partes duras, as follas amarelas ou feas e partidios pola metade para que sexa máis doado cociñalos. Ímolos cocer un pouco ao vapor. Eu teño esta pota, pero podedes usar outra cacharrada que teñades, ou incluso cocelos, se os tendes pouco tempo e se despois os escorredes ben. Prendemoslle o lume e tapamos a pota. Mentres cocen, pelamos a cebola e picamos soamente a metade. 5 minutos máis tarde, os grelos estarán feitos abondo para o que os queremos nós. Na tixola, co lume forte, botamos un pouco de aceite de oliva e poñemos a cebola picada a rostrir cun pouco de sal para que súe. Eu engadín uns piñóns tamén, pero se non tendes non pasa nada, vai estar bo igual. Picamos os grelos con moito amor e mesturámolos coa cebola rostrida. Sofrixemos un pouco e xa temos o recheo listo. Riba dun filete de polo, facemos un leito de grelos e cubrimos con queixo de Ulloa relado. Deixade beira na carne, para que ao tapar con outro bisté, o propio polo se apegue un no outro. Facemos o mesmo con todos os filetes e preparamos o rebozado. Batimos 2 ovos e enchemos un prato con pan relado. Pasamos o polo polo pan, polo ovo e por pan outra vez. Poñemos a quentar unha tixola con aceite de xirasol e metemos nel os nosos paquetiños de grelos e queixo. Facémolos un pouco por cada lado ata que queden dourados e receita lista. As proporcións de grelos e queixo poden variar, pero ao tratarse de sabores fortes, usar en exceso un tapará o sabor do outro. Hai que buscar o equilibrio, se queres, se non, bótalle máis do que che guste. Bicos e apertas, a fartura.